as ilustracións, como veredes o mellor aquí, que trouxemos un par de orixinais, están feitas a man, a pincel, outra vez, ¿no?, con cores a man, tela entelada sobre cartón, bueno, todo este tipo de cousas do oficio que soan un pouco a antigo, ¿no?, a cousas a pasada, pero que a mí me parece que aínda poden ter un espacio hoxe, ¿no? Sobre todo, o que eu quería a hora de empezar a facer este traballo era, por un lado, ter moitísimo respeto polo texto e por a figura deste personaxe, ¿no? Porque é moi fácil caer en aproveitarse do tirón que pode ter o nome de Rodari, ¿no?, para un ilustrador, e facer algo moi, non sei, moi espectacular. Quería ter moito respeto por él, e por outro lado... Estar...